Esta obra, Chernobyl Revival, o que trata é de construir unha liña poética na cal comeza nun punto onde se trata de algún xeito, disolver o suxeito, non? Decir, de tratar de partir dun hipotético non eulírico para partir desde aí nas seguintes pezas poder ir chegando a iso. Por onde empezaría? Pois evidentemente con un intento de enunciación do real, é dicir, a problemática que existe aí dentro fundamentalmente consiste en tratar de comprender cales son as dinámicas epocais, cales son, digamos, aquelas cuestións, aqueles elementos que nos preocupan, non? E que, por tanto, tamén nos configuran como individuos, como suxeitos, e que configuran, por tanto, esos procesos de subjetivación que nos constitúen, non? Entón, de algún xeito, Chernobyl Revival recolle toda esa bagaxe dos textos anteriores e precisamente tamén permite que ese eu lírico vai aflorando de algún xeito, bueno, pois dun modo máis presente, non? É un texto que está estruturado en tres partes, fundamentalmente, espazos interiores, espazos exteriores e espazos en tensión, digamos, sería a idea, e a partir de aí, desas distintas pezas, xógase cun proceso dialéctico, a idea da enunciación do real, da problematización do real, nun carácter puramente ontolóxico, para a partir de aí poder profundar e, por tanto, abrir, digamos, ese camiño para esa hipotética voz poética, ¿sí? Entón vai por esa liña. Estrela Clara me gustou moito para o proxecto porque creo que todos, non, ademais de que sexa dunha forma simbólica, necesitamos en calquer camiño, non, pois unha estrela clara, algo por que guiarnos, unha luz que está simbolizada na estrela, pero moitas veces pois pode ser unha voz, poden ser outras simboloxías, unha persoa, o sea, poden ser moitas cousas. E o vento largo porque para ter esa vontade, non, de continuar, de veña, beso eso, pero teño esa vontade e unha forza que me leva, non, cara aí. E Mar en Calma para que se den as condicións, pois o vía como para esta protagonista que quero que sexa unha muller que pode navegar, que poida sair do seu contexto, bueno, o sea, do seu contexto, pois o mellor familiar ou do seu contexto coñecido, non? Que poda experimentar por si mesma diferentes travesías, que poida, bueno, que pode ir máis alá do coñecido, creo, non? E tamén saberse e coñecerse que ferramentas ten xa e que ferramentas se descubre. E o mar, pois, representa pois todas esas emocións, de algún xeito, non? Que esta protagonista se puede enfrentar, ¿no? A pesar de que en el proyecto que yo envié para las residencias de Mariñán yo proponía unos relatos, cada día un relato, por ejemplo, eran 14 días, cada día un relato corto sobre la distopía, un poco la tecnología, cómo media nuestras vidas, la relación entre amor, muerte y tecnología. Una vez aquí he empezado a trabajar desde otro lugar, ¿no? Un lugar que no implica tanto la ciencia ficción, quizá no es tan osado, es un trabajo más artesanal en el que intento hacer unos cuentos cortos estilo, por decirlo de alguna manera, Raymond Carver, ¿no? En el que exploro la cotidianidad. Mi intención al explorar estos relatos cotidianos es añadirles como un subtexto en el que el lector se cuestione si es verdad o mentira, o sea, quiere decir, si es veraz o no es veraz el relato del niño, por ejemplo, ¿no? Porque me interesa mucho cómo los niños cuentan el mundo, cómo los niños ven el mundo y ese juego en el que la realidad de repente, quizá con un detalle, quizá con un comentario extraño, ¿no? Que quizá no es lo más adecuado de insertar en ese texto, cambia totalmente el sentido del texto y se convierte en algo siniestro. No es que me interese explorar lo siniestro especialmente, ¿no? Pero sí ese subtexto que la cotidianidad emana, un subtexto que es donde está realmente el peso dramático del texto, y esto es el proyecto en el que estoy trabajando actualmente. Iribarne é un proxecto de investigación escénica que naceu aproximadamente fai un ano, máis ou menos, algo máis, no que decidimos investigar un pouco a figura de Fraga, o punto de partida da investigación
era partir da figura política de Fraga para descubrir un pouco que implicacións ten no noso presente. Este é un proxecto de investigación que nos decidimos facer aberto e de maneira popular, dado que a figura era popular e que o interese histórico da peza incluso é popular, porque nos afecta a todas e a todos, e de maneira que decidimos abrir o proceso, non? É por iso que tamén estamos aquí, ou estou eu, este é un proxecto da miña compañía, Butaca Cero, que estou xestionando xunto a Xavier Castiñeira, que vai a ser o director da peza, e que nós, como compañía, decidimos compartir. Normalmente, unha escriba a súa peza na súa casa, e despois, o día da estrea, vese o que pasou, non? E nós queríamos compartir o proceso para que tamén outras persoas pudesen aportar cousas á dramaturxia. Por iso, precisamente, como comentaba, polo que estou aquí, eu decidín presentar este proxecto aquí, porque era unha maneira de compartir, de tomar ideas de outras persoas, de abrir a miña mente, e como esta experiencia, pois, imos facer outras, e por iso tamén comentamos a idea de que imos facer este proxecto antes do pensado, non? Para que esa xente poida aportar. Pois moitas veces chegan mails, ou mellor algunha... Teño unha entrevista que lle fixen a Fraga que nos chegan, non? Por mail, vía redes sociais, cando nos cruzamos coa xente, nos din, ostras, estás facendo un proxecto sobre isto, mira o que pasou aquí, e todas estas cousas están conformando unha dramaturxia que eu diría coral, non? Este é un pouco a idea, digamos, de partida. Despois xa veremos cal é o punto de chegada. É todo de cara a determinado sector para que se siga votando, é nada máis, pero realmente logo analizas a profesionalidade do que fixeron e non aparece por ninguna parte, non? Pero ti ves as axudas que deron, por exemplo, para a edición en galego e flipas do precarios que son. Precarias, danlle ademais a libros a editores que editan en español. O sea, a máxima axuda que nos deron para a edición dun libro, se presentamos varios, foi 150 euros. Xa, na mesma convocatoria están incluídas as axudas para traducir doutras linguas ao galego, pero tamén para traducir do galego a outras linguas. E claro, se tives a proporción entre as axudas que se dan a unha e outra, hai moitísimo máis, prácticamente un 90% para traducir doutras linguas ao galego, que eu entendo que é algo positivo, necesario e que está moi ben. Pero claro, iso significa que para que a nós, por exemplo, nos traduzan a outras linguas, que creo que tamén é moi importante e que é algo no que hai que sachar moito, aí prácticamente non hai, porque para as editoras eso non rende económicamente. Iso completamente. É dicir... É que a desprofesionalización do sector literario galego ten que ver con iso. Incluso as escritoras e escritores que máis venden, só con libros vendidos en Galicia, é imposible que sobrevivan. Porque, ainda que sexa a máis comercial de todas, o sea, é moi difícil. Estou moi feliz de estar aquí no Pazo de Mariñán, convidada por vos amigos para presentar a dúas grandes dramaturgas con traballos xa moi serios ás súas costas e con moito que dicer no futuro. E gustaríame transmitir a idea da importancia de este estilo de traballo en residencia literaria e de pensamento, porque no mundo que estamos a viver, no mundo asolado polo capitalismo, no mundo da competitividade, no mundo da precariedade, nen sempre as creadoras e os creadores teñen espazos e lugares e tempos para dedicarse á súa propia creación. Agora, comendo, tivemos unha linda conversa dos 4 escritores e escritoras que están aquí, e os organizadores e eu, e deume para pensar bastante neste sentido do que é unha residencia, un lugar público como Pazo de Mariñán, un lugar magnífico, moi imbricado na nosa historia, na historia da Galiza, con uns xardíns maravillosos, con obras de arte ao longo da historia tamén, de arte contemporánea, nun enclave magnífico, pois é un lugar público, e público significa iso, o servizo da cidadanía, o servizo da creatividade, o servizo da imaginación, para facer obras de pensamento e obras de arte da Galiza para o mundo. Oxalá que proxectos como este poidan continuar así. Que é o teatro para vos? É unha pregunta para teatreiras, non?
Quen comeza? Esther, tú? Bueno, o teatro agora é a miña vida. É a día de hoxe. O sea, eu descubrín a través do teatro unha nova maneira de vivir que me permitiu xustamente ser creadora, atreverme a ser, atreverme a contar, atreverme a abrirme, non? E a partir de descubrir o teatro como unha experiencia de diversión, digamos, dentro da miña vida, dinme conta de que iso era capaz de transformar a miña vida de maneira que unha pulsión discursiva que eu tiña fora capaz de chegar por fin a fora de min, non? Tiña de maneira que o teatro é o que me acabou por convertir a mí en ser político, porque o teatro para min é unha arte eminentemente política, non? Eu sempre entendo o palco como un sitio onde finalmente se fai un discurso político. Para mí foi como unha pulsión de autocoñecemento para min mesma e tamén de encontrarme coas outras persoas, cos outros, e de poder entender pois as representacións tamén da realidade que nos sucede ou no momento ou de antes, de coñecer a historia ou coñecer, de ubicarnos en diferentes tempos e coñecelo a través dunha representación viva, ao mellor, non? Que ao mellor de outro xeito non o leería ou non o chegaría a él. E logo tamén beso a interacción, o poder que ten como, que se dice, teatro e transformación social, teatro e non sei que, pero que xa vai intrínseco en realidade, non? Para moitas dinámicas, que ao mellor podes, que se fan dinámicas de teatro con grupos e ves como eso medra, como interactúan. Entón creo que ten moitas, para min ten moitas ferramentas, moitos poderes o teatro. Entón, como falamos de espacios partillados, de enerxías, entón non estará mal que pregunte, Soraya, podes contarme que está a escrever esta? Pois non me contou nada. É broma. Bueno, está escribindo sobre unha personaxe relevante de Galicia e do noso país. Bueno, podo dicir o título, Iribarne, que xa é coñecido. Ela non está, pode Ela non está, non me vais a... E... Bueno, creo que me parece moi interesante o que está a facer porque está recollendo moito cal era a influencia da transición, non? Da transición da dictadura a democracia, o sea, e como unha persoa pudo, o sea, como esa persona foi vivindo, como sobreviviu ou viviu durante esas épocas, como que influencia tivo a nivel político tamén, o sea, el e que influencia ten a día de hoxe as súas políticas, como repercuten pois en nós, non? Na nosa vida cotidiana. Pois Soraya está facendo unha peza teatral posiblemente para títeres ou para títera na que, bueno, como eu o vexo, ten unha personaxe principal na que non sei como está o proceso agora, pero como que eu vexo dúas pulsións fortes que son a naveganta que busca aventuras e busca avanzar e nesta loita, non? Un pouco nesta idea de muller que se enfrenta a retos e os sobrevive e avanza. Pero tamén agora está como namorándose un pouco desta idea da fareira, que polo tanto é unha figura un pouco contraposta poéticamente, non? Que permanece no faro. E entón, aínda que ela me parece que primeiro tiña pensado facer esta naveganta, agora apareceu a fareira penso que todavía está un pouco no conflicto de que facer con todo isto. Queredes rectificar agora cada unha co seu proxecto, o que dixo a outra non lle vale? Pero que empece ela, Bueno, é que Iribarne é un proxecto que está absolutamente en construcción e agora mesmo pois hai bastante peso da transición e todas as cousas que estou
descubrindo, non? E que quizáis non sabía. Penso que este proxecto, persoalmente, é un proxecto no que eu investigo como xornalista a transición e descubro todas esas cousas que, porque nací no 79 e, por lo tanto, en democracia, ou nesta democracia, descubro e me sorprende, non? Como ben dixo Esther, está aí nese momento de... Bueno, tamén como de indagación, non? De investigación, porque sí que como proxecto moito como por imaxes, non? Para crear, pero logo sí que tes como que baixalo a terra e a papel e a ver como escribo isto, que poño isto, e como tamén me quería documentar un pouco da zona de onde eu son, non? Da Costa da Morte, entón, claro, falando con unhas e con as outras, de repente coñezo unha muller fareira, non? Que digo, nunca pensaría que hoese mulleres fareiras. Entón son como referencias que me parecen moi poéticas, moi bonitas e que creo que tamén merecen ser como contadas. Estamos inmersos nun proceso de aceleración e de necesidade de que a industria cultural estea producindo produtos constantemente, que o mellor dende o punto de vista da creación pode ser prexudicial, non? Creo que, como dijo Picasso, la inspiración llega trabajando, sí. Y lo que hay que hacer es trabajar y buscarla, y aunque es verdad que cuando estás bloqueado los desbloqueos vienen en el espacio de ocio, ¿no? Que muchas veces estás obcecado con escribir y hasta que no paras y cambias de actividad la idea no surge, pues yo sí que creo mucho en el trabajo y en dar el callo. Esa es mi experiencia un poco como escritora, ¿no? La inspiración llega en el trabajo, pero claro, con descansos. Sempre entendo, digamos, esa parte, se queremos, de traballo como ocupación, entón, de onde nace a idea da escrita e desa preocupación, non? Dunha problematización, de algún xeito, de algún elemento da realidade que, a partir de aí, como que en ti te encamiña, non? É dicir, te pon de algún xeito en preaviso acerca de algo que non acabas de entender. Eu sempre teño falado con Roberto, con outra xente, é dicir, para min a idea da poesía é o espazo onde acontece tamén o imprevisible, non? Inclusive podríamos decir o non pensado, ou de primeiras imposible, non? E a partir de aí, digamos, sí que se vai configurando todo e tecendo, sobre todo, un conxunto, unha rede de ideas que despois se materializan no propio feito da escrita, non? E, sobre todo, xa, digamos, a colación un pouco do que a época, esta época que vai a uns ritmos, como dicíamos, moi determinados, condúcennos, non? Precisamente tamén a esta idea da fragmentación. Entón é, de algún xeito, toda esa configuración de pequenas pezas que un vai como que problematizando, e a partir do cal se crea, se tece unha rede que, de algún xeito, pois esa a idea da eclosión, non? Artística. Que es máis importante, el fondo ou la forma? Creo que la forma es más profesional, o sea, puedes aprenderla, es un trabajo más artesano, más de trabajo, más de ejercicio. Y el fondo es más subjetivo, intuitivo, más personal. Entonces es ese juego entre tu yo más personal, intuitivo, y la artesanía de la escritura. Tal e como eu penso, ten que haber un punto de equilibrio, non? É dicir, a forma condiciona o fondo e o fondo condiciona a forma. É dicir, son dúas cousas que, se as separamos, podémoslas analizar, como acaba de dicir María, non? Por unha banda poderíamos ter esa parte máis puramente subxectiva, digamos que é máis inclusive pulsional, non? No feito de ter unha historia que contar, e despois a outra parte, non? Que ten máis que ver ca técnica, non? De algún xeito, con moldear esa historia. Pero que acontece? Que, desde o meu punto de vista, ese outra vez volve aí esa idea da intuición, é dicir, como vou contar isto? Ata que punto, digamos, teño que facer un xogo de equilibrista constante. E iso, despois tamén vai un pouco en relación ca pregunta anterior, é dicir, cando considero que podo rematar algo, é dicir, cando se encamiña e cando de algún xeito se vertebra, e, por tanto, xoga nese punto de equilibrio ata que se pode considerar como algo culminado, non? Ata que punto os premios siguen sendo importantes como ferramenta de visibilización, de comercialización, tamén de confirmación? A ver, evidentemente o que falabas antes, dixeche unha cousa que é importante, o sistema literario galego é un sistema feble, entón
é certo que de algún xeito pois os premios dan ou poden establecer unha dimensión maior que ao mellor o simplemente, digamos, o simple feito de publicar unha obra, ainda que sexa unha editorial potente e demais, a dinámica de publicacións, digamos, enterra, pasado uns meses, a meirande parte das obras. Entón, os premios sí que de algún xeito pois crean unha especie de estela que se mantén, digamos, esa inercia durante un tempo. Pues en mi caso, pues ¿qué te voy a contar? En mi caso, pues fue como una legitimación y una inyección de creer en uno mismo, de ver que puedo hacer cosas, de que mi trabajo le gusta a la gente y de que puedo seguir creando y imaginando y escribiendo. Y fue una lucha contra mi síndrome de la impostora. Y como dar el paso significó dar el paso a querer profesionalizarme, de decir, voy a apostar por esto y ya voy a creer de una vez en mí misma y mi trabajo gusta y para adelante. Entonces, en mi caso sí que el Xerais fue, pues, impresionante, o sea, quiero decir, un antes e un despois. Evidentemente, o que conta María, recibir un premio fai moitísima ilusión, non? E o que di María, é dicir, de algún xeito reafírmate no que estás a facer, é dicir, algo fundamental. Que os premios son imprescindibles? Pois evidentemente non. É dicir, que podemos poñer moitos casos de autores e autores que non foron premiados e que teñen unha bagaxe maior a nivel literario que a xente que foi premiado, pero eu concordo totalmente co que di María. Unha ilusión que che dá de primeiras, algo que moitas veces non se espera, e que evidentemente che dá o que dixen antes, unha proxección e que o título se manteña, digamos, ou que poida mellor destacar sobre outras creacións que a mellor un ten, non? E que inclusive poden ser mellores, non? Pero que ao mellor pasan máis desapercibidas, non? Eso pode acontecer.